Pois ese é un líquen, son crustáceos. Negro, bueno, Sí, pero bueno, non vos confundades moitas veces con manchas de humedade ou de alga, vale? O máis característico que temos aquí, bueno, hai varios tipos, pero ese que vos digo, así amareliño. Despois hai outro, que é así, como que parece que son follas, que son os foliáceos. E despois está outro tipo, como este, que podemos atopar, mirade, aquí, e que incluso a veces caen moitísimo da rama, que son os fruticulosos. Bueno, pois os líquens son bioindicadores, que nos indican a calidade do aire. Dependendo de se atopamos uns ou outros, sabemos, nos indican a calidade do aire. Por exemplo, nunha cidade atoparemos moitos crustáceos e atoparemos uns pouquiños foliáceos e quizáis dos fruticulosos non atopemos nada. Por qué? Porque estes son os máis sensibles á contaminación, de acordo? Entón, que aquí atopemos moitos fruticulosos como estes, que se chaman, en galego teñen este típico que se pon sobre os carballos, sobre as paes, sobre os árbores de folla caduca, chámase, bueno, na miña zona, barba de vello. Barba de vello, verdad? Que é así como blanquecina, así tal, chamanlle barba de vello. Bueno, entón que aquí é que haxa tanta barba de vello que nos indicará que a calidade do aire aquí é boa ou mala. Que é moi boa. E vamos parar nada, un momentiño, porque isto sí que é moi importante. Aí e que quede aí. Outra cousa sería, por exemplo, temas de xestión forestal, que non deixa de ser biomasa e que pode ter riesgo de incendios, pero sobre todo eso é en zonas de monocultivos, como pode ser piñeirales ou exactamente, pero neste bosque que son, vamos, autóctonos, non hai problema. Esta madeira apartouse do camiño, pero o lóxico é que cando cae unha árbore, pois ninguén a retire porque é o alimento para a cadena. Bueno, parámonos aquí, sobre todo, fixadevos por esta planta. O acebo é unha especie protexida, de acordo? E esta que vedes aquí, se o acebo é importante, esta quizáis é, para min, dende o meu punto de vista, moitísimo máis, porque é unha especie que tamén é de crecemento moi lenta, que precisa que é moi difícil a súa xerminación, que os individuos máis vellos teñen, bueno, moitísimos anos, e que realmente quedan moi poucos bosques en Galicia que teñan pois individuos destes tamaño, por exemplo, como aquí na Devesa da Rogueira. Bueno, hai outro sitio en Galicia que se llama, bueno, se vos digo como se chama, xa sabedes que árbore é. O coñecedes? Por aquí sí, pero non sabemos o nome. Eu lo tengo en casa. Vichedelo algunha vez? Sí, yo lo tengo en casa. Non vos lo confundades, fixadevos, é plano, cas follas, ves, planiñas. Pois mirade, este é un teixo, vale? Este é un teixo. Hai dous. Hai un en Pontevedra. Uno na residencia de ancianos e outro no paseo marítimo. Hai dous teixos. Que fixaron unhas escaleras todo por dentro para subir. Non sabedes un ali no paseo? Sí! Dicen que está enfermo. Dicen que está enfermo e que non se pode subir por las escaleras. Sí. Bueno, é tóxico a semente de dentro, de acordo? O que é vermello por fora, que é como se fose como un néctar moi pegañento, vermello, que é moi dulce, eso sí se pode comer, pero a semente, para nada. Se podes comer? No, o de fora, non o de dentro. Exactamente, sí, de feito, mirade, era moi típico entre os guerreiros, vale, sobre todo cas guerras dos romanos, cando, bueno, hai tradicións que din sobre todo na cordillera cantábrica, que cando se vían moi asediados, unha maneira de, digamos, de facer unha especie de suicidio para non caer en mans enemigas, era coller os froitos do teixo, vale? Para suicidarse envenenado. Bueno, pois non os comades, nin o de No, dentro, nin o de fora, nunca. Moito mellor. Menos que alguén quere suicidarse. Parar a tomar algo. Porque estamos na hora do recreo do cole. Vale. Pois a ver se atopamos un cachiño entón máis adiante. É para que tomen un bocadillo así. O que pasa que o ideal casi e outra hai nas cosas tamén blancas. Anémonas. Anémonas. Fixeches a foto, a anémona. Aquí. Logo alá
outro pobo concentrado, outro pobo concentrado. Mirad como son totalmente distintos, védelos. Ben. Outra cousa, a construción das casas. Mirad que son de pedra e despois o tellado de lousa ou pizarra. Vale, para resbalar a neve. Ben. Entonces, logo vamos a ir a ese pobo de aí que é Parada. Cale. Vamos ir á casa de Uxío. Uxío morreu e está enterrado no portanto aquí non podemos ir a ver onde está enterrado. O Courel, hei de ir a pía a Paxaro e a boca do faro, deitarme na campa da Lucensa, nun claro. Hei de ir a Devesa da Rogueira e a Donís, o Rebolo, a Pinza e o Chao dos Carrís. Hei de ir a Lousada e a Pacios do Señor, a Santalla, a Veiga de Forcas e a Fonlor. Hei de ir a Cebreiro, pasar por Liñares, Rubiro e Iribio, a Cervantes e a Ancares. Hei de ir a Cido e a Castro de Brío, baixar e andar pola Aurela do Río. Hei de ir a Céramo, cruzar o Faro e entón debrocar para baixo cara o Encia e Leóns. Hei de ir a Vales e a Pena de Airexa e a un eido solo onde ninguén me vexa. Augas francas de Rogueira, bouzas, pechas, dulces e xestas, as braias, teixos, fallas, xardóis e reboleiras, outo vasco calado, fontiñas do Corzo, arrozos picafondo, non hai outro templo máis vasto, nin outro crezo, que este silencio. Moi bien! Devesa da Rogueira. Ribueiros, cimeiros, pena das augas, xardóis, teixos, rebolos, tocos, faias, derrumbadas, camiño da Veneira, carreiro dos de Regueiro, cereixas e carnura, abrotías, abraistiras, piñeiras e picheiras. Eiquí sempre foi bosque, ruxir sol da fonte do Corzo, barbas pingando Xa, vai polo monte o camiño, outeando como un louco, polos caborcos do val e as poxas do Tamorouco. Cruza solo a serra toda, sin levar outra campaña, que a gran presencia do ceo sobre o silencio da braña. Eu non sei para onde vai, mentre lo quedo mirando, solo sei que ilí se compre o soño que estou soñando. xestas floridas da Sítima, fiestas da xesta prioral, terra prove esquecida, penedo e erva chá, prados do río, vincheiras a cachón e a fío. Neste pau sentado, cando viña de nino cogado, facía cintos de xunco senzado. Serras outas e solas, serras longas mouras, eu son esta cor de soidán. Ancares soñados co lonxe, penas de marco de medio mundo en Ringuileira, do Candedo ás Moas. Cimo da Devesa, alto da Lucenza, formigueiros montouto, pía páxaro. Tesos cumes do Courel, povos probes ardidos de tristura, mouros de queimados. Lor ruxindo polo val pecho, ucedo e ucedo, fontiñas outas, penedos, carrozos escuros, fragas agros outos e devesas, labregos e pastoras, que solo vistes istes tesos e estes vales. A turula curuxa e canta o cuco, medindo o tempo, quedo que separa no cor e tornándose contra un ben, gravarse no sitio onde máis se